O problema é que non hai dinheiro. Se está recurrindo, por exemplo, para manter o emprego no Concello de Vigo, se van a meter unha deuda tope. Porque é así, porque o das obras é para maquillar o resultado do paro. É así. Podemos buscarlle o plan E, un intento de que antes de unhas previsibles eleccións anticipadas, por iso vai a prorrogar un ano máis, pois que o paro non despunte xa como se empeza a falar en algunhas cousas, os 4,5 millóns ou 5 millóns de persoas. Ese sería un paro crónico. Nos meteríamos xa no paro grego. Paro grego, por exemplo, os mozos gregos, o paro do 40%, o 30 e pico por cento sempre. Entón, que transitoriamente se fixera, vale, pero que para seguir financiando ese tipo, porque aparte o problema diso que hai unha demanda social. Que concello guapo que vi, eu non penso pagar a axuda de comedor porque non é a miña atribución. Non hai ningún concello que se sea capaz de facer eso. E o mellor que tiñen que facer. E os concellos o tiñen que parar. Pasa que se pasa eso, a primeira administración, aquí a xente, sobre todo en Vigo é unha cidade, cando volví de Santiago, sí, en Vigo a xente, o primeiro que fai é o alcalde. Ainda que non tiña nada que ver. O primeiro que lle bota bronca o alcalde. Porque é o que ten máis cerca, o que ven na rúa. Eso é algo bastante obvio. Entón, a administración que se vai a encontrar sempre ante un problema, a xente non vai a decir, pois sí que é certo, joder, os concellos teñen que plantarse porque non poden estar pagando isto, que tiña que ser a xunta. Os concellos van a encontrar. Digamos que os grupos municipales pois teñen ese instinto de supervivencia que teñen todas as administracións locais, pero alguén terá que abordar eso. O que estamos dicindo nós é o que está dicindo aos concellos reunidos. Pasa que cando saen a reunión debe de haber outro canal, cando chegamos aos concellos digo outra cousa, isto está aprobado pola Federación Española de Municipios e Provincias e debería de ser así. Se vedes, por exemplo, aquí non se ve moi ben, pero isto o porcentaxe sería o total, pois hai unha parte de cultura. A mí o tema de cultura me parece increíble, porque, é dicir, se pensa na actividade cultural da Xunta, este ano vai ser o Xacobeo. Olvidémonos de fora do Xacobeo algún tipo de actividade cultural. Bueno, pois, hai un 11% dos presupostos dese 38% que están asumindo cultura os concellos. Non levamos cultura a nuestros concellos. Non sempre que debe ser como nos venga de intelectuales, sempre que seamos un concello, los del PSOE. A mí me dejáis urbanismo e para vosotros cultura, que esos son los hippies. Esa teoría que teñen que cultura é moi importante. A cultura integradora do municipio, sobre todo en rapaces pequenos, é unha parte importantísima do municipio, porque na cultura hai dende festas, hai dende arquitectura mínima de bibliotecas, todo eso é importante. Pois unha parte importante está asumindo os concellos. E outra parte é o Estado central, que dá máis dinheiro para a cultura que o que dá as autonomías. Bueno, de investigación xa non falamos porque, por exemplo, solidaridade, o famoso solidaridade internacional, as ONGs ou o centro que traballa fora, se reduce un 50%. É a reducción máis grande que teñen os orzamentos deste ano. Os da Xunta creo que pasa de 600 millóns a 300. Non reduzou ningún por eso, porque eso é asumible. É dicir, non hai dinheiro, é asumible para a xente, para mí é moi discutible. A xente digo, pero non hai dinheiro por aquí para mandarlo para África, que xa se escoitou, que foi un debate, eso se escoitou no debate parlamentario do outro día. Entón, son cousas peliagudas, pero que a ver que concellos se plantan con esa dinámica. Eu teño claro que teñen que ser todos os concellos. A CEM, a través da CEM, todos os concellos teñen que asumir de repente, decir, isto se para aquí, pero a presión dos entes locales é moi difícil porque cada ente local está en un partido e aí tiña que ser unha presión conjunta. Mira, hai un pequeno paradoxo no que acabo de decir. O Concello de Vigo adica 60 millóns de euros en bixetes en nómina, non? Sí, mira, isto bueno, pasado, estos son ingresos que están los gastos. Gastos de personal, básicamente gastos de personal, non inclusión de funcionarios, pero gastos de personal, de un presuposto de 224 millóns, 60 millóns son de gasto de personal. Sí, porque hai servicios que se están desmantelando, vías e obras, pero xa non entra aí. Non entra? Non entra aí. Por exemplo... Nos bombeiros somos 4. Somos pouquísimos bombeiros, moi poucos. Se algún día hai algo forte na cidade, nos teñen que chamar a nosas casas. Os servicios esenciais están desmantelando. E a Xunta de Galicia se ten un plan previsto para privatizar parques de bombeiros. Con cargos públicos, un señor empresario facerse cargo
e por arriba pagarlle a metade de nós. Dicir, hai unha privatización absolutamente incorrecta, que por certo o día 30 deste mes imos ter unha manifestación. Estou dicindo que iso quero dicir que o Concello de Vigo está privatizando todo o que pode. Todo o que pode. A empresa que leva un multamóvil, todo está privatizado, todo está privatizado. E un concello, un servizo público, como dixeste, non? E aí hai que teria que haber un tipo de resposta, non? A Unión Europea dixo, xa fai anos, que dixo que España perdeu 10 anos de convergencia europea por privatizar o tecido público. Claro. É dicir, pero non son os concellos. Podía, en tempo de crisis, por que resolven outros países? Porque en outros países tienen tecido público. É dicir, en outros países hai tecido público que pode absorber o emprego. En outros países hai tecido público que pode financiar as empresas como financia. Porque non nos parece que, aquí será mucho dinero nas empresas. Tiñades que ver que será en Alemania, ou que será Francia, ou que incluso en Alemania estados financian as empresas. Aquí, bueno, asunta da cifra, pero comparativamente, perder tecido social significa que en tempos de crisis non es nada. Porque en tempo de crisis, o empresario que lle diste o servicio tamén está en crisis e non está obligado a dar servicio. Non está obligado. Eso, Estados Unidos en algún momento se plantexou, e de feito se está facendo, por exemplo, que a vigilancia nas cárceles son empresas privadas, hai cárceles privadas. Bueno, pois ahora co tema da crisis, pois dice que incluso parecen campos de concentración, porque reducen as comidas dos presos. Bueno, o sea, estamos falando de cosas moi serias. Nos perdimos moitos anos de convergencia europea por desmantelar o tecido social. No País Vasco, ata que gobernou o tripartito, é dicir, se construía menos, era o sitio de España onde menos se construía vivenda libre, moitísimo menos. É dicir, foron educando os empresarios a través das empresas públicas de vivenda a construir vivenda protegida e evitar a vivenda libre. Se ve de soltar, os datos están aí. Agora vai cambiar, como se Ahora sí, agora cambia. Pero en hostelería entre os especuladores. Se ve de sopar o paro no sector da construcción, no País Vasco era das poucas comunidades onde non subía o paro, senón que baixaba. Porque educouse a xente a traballar na vivenda nun sentido público. Non digo por modelo, que tampouco modelo de Izquierda Unida, pero modelo do PNV, que nos pintábamos relativamente pouco. É certo que o de vivenda sea máis no educa a ti a Fontenla, ou educa a ti a Núñez ou de Numaria en ese engañarse un 10%, un 8%, un 3%. Están acostumados a beneficios frutales, de rapiña. Nos perdemos serio, bueno, el tema de bombeiros, pero esto pasa con bombeiros y si seguimos usando pasará con policía local. Seguramente financiado por alguna empresa de seguridad, privada tamén un debate. O Concello de Vigo ten moitos gastos de personal, claro que ten moitos gastos de personal, pero para mí, se eses gastos de personal foran porque realmente estamos falando de que efectivamente hai traballo público, hai unha empresa pública de vivenda, pero que estamos falando de que efectivamente hai moito gasto de personal, pero que enriba do gasto de personal hai miles de obras que están dando a obras de actividades, servicios que están dando a empresas privadas, total, tampouco. Os salarios, a todos sabedes, o salario do alcalde non sabe máis a todo España. O salario do alcalde de Vigo supera, o patrimonio do alcalde de Vigo supera o patrimonio de algún ministro. Es decir, estamos falando de aquí, eu espero que en caso de personal vaya incluído o salario do alcalde, porque non está por outra partida aí, que non é un tema. Se pensades, pois é unha parte importante do presuposto. Marchar. Bueno, a ver.